Bos días, chámome Iván Campos e xunto coa miña compañera Natalia somos os monitores do programa Exercítate para a Ximnasia dos Maiores. No día de hoxe vamos a facer algúns exercicios de mobilidade articular para que non perdade a forma nestes días que tedes que quedar na casa. Recordade, quedade na casa. Vamos a comezar facendo un quecemento, despois continuaremos facendo uns exercicios de mobilidade articular. É importante que os intentedes facer coa maior amplitude posible e cada exercicio vamos a repetir 10 veces. Vamos a rematar facendo uns estiramentos. Comezamos facendo a mobilidade articular. Empezamos polo pescozo, primeiro dicindo que non. E agora vamos a decir que sí. Vamos a facer círculos cos ombros hacia atrás. E agora círculos hacia adiante. Continuaremos o noso quecemento facendo círculos coa cadeira. Agora vamos a poñer as mans nos muslos e flexionaremos as rodillas moi lixeiramente. E agora vamos a mover o noso nocello, primeiro, facendo círculos hacia fora. E círculos hacia dentro. Vamos a empezar cos exercicios de mobilidade. Para eso vou a utilizar esta pelota, pero vos se non tedes unha pelota podedes utilizar un libro ou unha botella ou unha cousa que teñades a man. Comezaremos facendo aperturas de brazos e vamos cambiando a pelota. Así hasta que fagamos 10 repeticións. O seguinte exercicio vamos a facer o cambio por arriba. No seguinte exercicio vamos a levar a pelota ao peito e o que vamos a facer é extensións dos brazos hacia adiante. Moi ben. O seguinte exercicio vai a combinar os brazos coas pernas. E o que vamos a facer é levantar a pelota e tocar na rodilla. E así tamén o vamos a facer agora, pero coas rodillas estiradas. Aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Moi ben, o último dos exercicios que vamos a facer son elevacións dos nosos talóns. Moi ben, estádelo facendo, xenial. Agora vamos a ir coa parte dos estiramentos e para iso vamos a utilizar esta silla. Pondremos
o nocello encima da silla e nos vamos a inclinar hacia adiante, sempre coa espalda ben recta, e se podemos, tocamos e collemos a punta do dedo gordo. É importante que estiremos polo menos 10 segundos. Cambiamos de perna. Temos que notar como nos tira pola parte posterior do muslo. Vale? Para o seguinte exercicio que vamos a facer é apoyarnos na silla e coas dúas rodillas extendidas deixarnos caer hacia adiante. É importante que a espalda quede ben recta. Vale? E para o último dos exercicios o que vamos a facer é apoyarnos contra a parede e ter aí, deixar o tobillo detrás, cambiaremos de perna, nos queda un, que son para estirar os brazos. Cruzamos o brazo por aquí e tiramos. E o mesmo faremos o outro brazo. Moi ben, vamos a coller a cabeza agora e a tirar hacia diante. E agora nos vamos inclinar hacia un lado e hacia o outro lado. Moi ben, estes exercicios podedelos facer tanto pola mañá como unha vez tamén pola tarde. E recordade, quédate na casa.